recén. Non digas recén. En galego normativo non se permite acurtar a palabra recente. Pódese facer, e non sempre, de grande a gran, pero non de recente a recén. Así que non podes dicir un pan recén feito, senón un pan acabado de facer ou un pan que se acaba de facer. Ollo, tampouco se pode dicir un recén nacido. Tería que ser un neno acabado de nacer ou un bebé directamente. Ollo, que a Real Academia Galega non recolle naipelo como sinónimo de bebé. Naipelo. Que feo. Como llevas chamar a un bebé naipelo? Podes usar no canto meniño ou tamén criatura. O feito de non admitirse recén obriga a ter que darlle unha reviravolta ás expresións. En vez de darlle los parabéns aos recén casados, vas ter que darlle los aos acabados de casar. E así, etcétera, etcétera. Digo cho eu.